para copiar recursos ou contidos ou actividades dun curso a outro da miña aula virtual, teño que utilizar a opción da importación. Por exemplo, eu quero copiar nesta unidade 3 os contidos deste curso que están ubicados na unidade 2. Os pasos a seguir son os seguintes. O primeiro, como se eu fago a importación agora, esta unidade 2 se vai a colocar na unidade 2 do meu curso destino, por chamarlle de alguna maneira. Vale? Entón, non me interesa, porque eu quero facer a importación ou a copia de datos nesta unidade. Entón, o primeiro que teño que facer é, teño dúas opcións. Ou copio tal e como está e logo o movo no destino, ou ben activo aquí a edición e movo o bloque á unidade 3. No meu caso é máis sinxelo facelo aquí porque a unidade 3 todavía non a teño configurada. Entón o único que teño que facer é movela cara arriba e poñela de segunda. Vale? Agora teño, aínda que se chame así, a miña unidade xa está na sección 3 e se vai importar no curso destino na sección 3. De acordo? Non sei se me expliquei moi ben. Espero que sí. Ben. Entonces, ahora, dende o curso destino, é dicir, o curso onde quero copiar os datos, vou a administración do curso e importar. Teño que decirlle dende que curso quero importar. No meu caso, é dende o curso Sistemas Operativos. Aquí está. Este de aquí. E premo continuar. Ben, teño que indicarlle o que quero importar. Non quero importar as actividades do calendario, nin o banco de preguntas, nin grupos nin agrupamentos, nin competencias, pero estes tres teño que deixalos. Vou a darlle a seguinte porque quero escoller polo miúdo o que quero importar. Vale? Non quero importar o bloque de cabeceira, non quero importar a unidade 1, nin quero importar a unidade 3. Quero importar a unidade de virtualización, pero non todo. Polo tanto, vou quitar as etiquetas e o foro de dúbidas. O recurso este vou non deixar porque tamén me interesa e vou deixar as tarefas tamén. De acordo? Logo, as seguintes unidades tampouco me interesan, tamén as desactivo. Aquí hai que pasar tempo escollendo o que se quere. De acordo? Premo seguinte. Vaime amosar o que teño seleccionado, vale? A miña escolla. Comprobo a escolla e cando estou segura fago a importación. Lembrade que importei un bloque de contidos que se chamaba virtualización e unhas tarefas. Ímolas ver agora. Doulle a continuar e imos a unidade 3, que era onde está aquí, vale? E importoume as cousas aquí en baixo, pero dentro desta unidade. Isto é o que importou. Tería que movelos ao seu sitio orixinal, pero bueno, dá menos traballo que movelo dunha unidade a outra. De acordo? Veña, ánimo e adiante.